Boas, benvidos ao podcast dos obradoiristas máis indignados polo tema das entradas en Coruña. This is Pecho 3. Lord, I can't change. Won't you fly free, bird? Yeah. Jugamos dos, contigo de cuatro. Dale, Púmprelo contigo de adentro. cuatro. No, Buscarán a dos Púmprelo no, adentro. no porque pueden cambiar. No porque pueden No cambiar. que cambia. Pero sí hacemos pecho tres. Pero sí pecho tres, contigo de tres. Contigo de 3. Comigo. Casualmente somos tres aleros corpulentos. Bueno, fala por ti. Eu aleiro non son. Tienes 4. Para mí. 4 tirador, Aberto. Alero en todo caso sería eu. Sí, é Strumis. Sí, además, pégache bastante ter un rol de estar moi concentrado e dicir, solo ejecutar. Que a pelota pase o mínimo por ti. Es Junior Barrueta. É un pouco o que fas aquí. Eu vou intentar ser como Diogo. Pero Diogo non é tan O sea, un combo. executador, é un combo. Por eso 1-2 alto. 1-2-3. 1-2-3. Non che pega nada. Sí. O único que pensaba que ibas a empezar a introducción dunha maneira completamente diferente. A verdad, teño que dicir que está sendo un día difícil. Estamos facendo un esforzo sobrehumano por gravar hoxe. Non sabedes o difícil que é xuntarse para gravar. E estou en baixos niveis de cafeína. Non estou O imaginativo. sea, xa toda a exaltación de onte de terlle metido máis 30 a Palencia 28, Bueno, creo. 27, creo. 29 28. 28 Estafadores. 28. No, a verdad que como pensabas que iba a empezar a intro? Non sei, benvidos ao podcast das persoas máis contentas porque lle metimos de 28 a Palencia, xestionamos un partido increíble, xogamos o mellor partido da tempada, todos fixeron ben. Xa, pero sabes o problema? Que eso sería legitimar o tipo de persoa que máis odio no mundo, que é a xente que xulga un libro pola súa portada. Se eu dou eso como intro, despois xa non podo falar deso. Ten que sorprenderche o contido. Bueno, Por vale. exemplo, benvido ao podcast dos obradoiristas. Pois vamos a falar de Básquet Zaragoza. Por que? Bueno, Porque van a descender a LEP e este é un... Sí, ten pinta, non? No, pinta non sei, porque está aí Granca e Andorra tamén con moitas Cuidado, ganas. Gran Canaria. En Canaria, no querer que somos. E Zaragoza tamén, Uf. Tamén. Estamos empezando a falar de ACB demasiado pronto. Sí, calma. nada. Vamos a esperar a semana que ven. Vamos a esperar a maio. Vamos a falar de Primera Fe, o voso podcast de confianza. Ben. Así que Monbus Obradoiro 81, Super Agropal Palencia 53. Ves, non valgo para este tipo de cosas. Saime malos patrocinios. Pero Super Acropal Palencia 53. Non apareceron no partido. Apareceron no Ata primeiro o 0-3. triple Ata o 0-3. No primeiro triple de Jakovic e despois desapareceron. Increíble, A verdade é que Eu creo que dimoslle da súa propia mediciña. sí, eu creo É que que non parecer un Palencia en ningún momento. Parecía Parecía outro equipo totalmente diferente. nos parecemos Palencia. E isto creo que é algo que Moitísimo contacto, creo que isto fala moi ben do Obra e tamén fala moi ben de Palencia, porque precisamente xogar o que xogan eles, creo que o que fai é desvirtuar o outro equipo. É dicir, tú daste conta de todas as veces do difícil que nos foi ganarlle a Palencia ou perder con Palencia, foi precisamente porque eles fan que ti non te parezcas o que ti eres. E eu creo que fixemos eso con eles. Non se pareceron o que... Estaban desdibuixados no parqué. Non estiveron cómodos en ningún momento. Ni en ataque, ni en defensa. E ao final, 4 de 23 en triples, 4 triples meteron. Sí, Cuidado. Para compensar os de Kunkel no playoff. que Tamén. tampouco tiveron moitos tiros cómodos, liberados. Quero dicir, eu creo que eles tiveron moitísimos atrancos co defensa que lle propuxo. A pregunta é: creedes que viñeron e non lles interesaba gañar? Adulterando a competición?
A ver, no. Eu creo que o di moi ben Lezcano en roda de prensa. O Obra si afrontou este partido como que era para eles, que é unha final, entre comillas, porque é a antesala dunha final, pero para chegar a que esa sexa unha final, está unha final, polo cual xa o di moi ben tamén Epi. Todos os partidos desde ese 0-2 son unha final, prácticamente, porque tes moi pouco marxe. E creo que precisamente xogándote contra Palencia, que levas en riba 3 anos atopándote con eles, tanto en ACB en partido dramático como en LEB o ano pasado nos dous partidos máis playoff, este ano que tamén tes os dous partidos en Reis, como que xa estás generando un vínculo de equipos que se enfrentan e que teñen partidos un pouco dramáticos, máis a rivalidade, máis estar enfrontándote ao equipo que eu creo que estaba máis en forma da competición xunto co propio Obra. Tiña todos os tintes para ser un señor partido e creo que Obra saiu este partido facendo o mellor partido mínimo a nivel concentración de toda a tempada. Sí. E defensa tamén, É que creo que a concentración Eles tamén teñen moi mala sorte, o sea, teñen moi mal porcentaxe de triples que a priori suelen meter. bueno, pero é que creo que xeralmente meten máis porque atopan mellores opcións. Creo que o partido de ida de Liga, non o de Copa, se ve moito como atacan moitísimo sobre o lado débil da Obra e esta vez non pasan cómodo ningún bloqueo, saen moi ben as axudas, rótase moi ben, sacan moi poucos tiros liberados e ao A final defensa é espectacular, sobre todo sobre eso. Eu fixei sobre Borg e Jakovic. e Brankic. Brankic non fixo nada en todo o partido. Brankic fixo 100 fintas a Galán, sacoulle unha antideportiva E xa. e despois atopouse con un muro. O sea, eu creo que Obra estuvo... Recordou a ese partido con Coruña, ¿no? Donde estabas moi activado para ir a todos os rebotes, para todas as segundas opcións, pero cunha superioridade moito maior. O sea, a sensación que tiven foron 30 largos minutos. Sí que hai un par de minutos no terceiro cuarto que desconectas Sí, que un pouco recorta un cando pouco. está roto o partido entre comillas, que eu creo que estás máis 23 e te posen 16, pero fora de eso, eu creo que os 37 de 36 minutos restantes é concentración, vamos a dificultar, vamos a atacar con calma. De feito, non é un gran ataque, o sea, non é un gran partido ofensivo do Obra. 81 puntos. 81 puntos. Non é unha cousa. Para mí, o sea, os minutos, eu creo que así de concentración que recordo en Sara nunca, os 3-5 de volta ao descanso, os primeiros, son para mí exagerados. pero que saes, chegas, O sea, perros de presa con todo, Sí. robando, corriendo. Desesperando a... Foi logo desos 3 minutos é cando lle pitan a técnica a Nacho Lezcano porque está completamente desesperado. Creo que entran en partido e meten 2 puntos durante... Non sei como é o parcial, pero... Nos primeiros 5 ou 6 minutos meten 2 puntos. Claro. No, 3, os 3 primeiros, pero hai No, digo na volta. no terceiro cuarto outra vez. Pois mira, vanse o descanso en 23. 23 puntos e sí, ao pasar 5 minutos están en 25. Hai un parcial de 15-2. É que eso... Claro. O sea, xa estabas... Xa estabas 14 arriba e meteste en 27. É que é unha maldita barbaridade, Sí, no, aí subes o pistón, eles en riba vese que tú podes non aterrizar ben nun partido. De feito, todos pensábamos cando chegou o descanso Que iba el partido ainda. estamos 14 arriba, pero Palencia vai a subir. Vai volver. Quer decir, pensamos, bueno, non tiveron unha boa primeira metade, e así, evidente, 23 puntos, non a boa metade. Tampouco Obra fixo unha metade espectacular no ofensivo, 37, bueno, pues tanteo baixo, ¿no? Entre comillas, para o que estamos acostumbrados. Os logaritmos... E o Obra, de feito, ten unha laguna, por exemplo, moi importante nos tiros libres, 11-19, 57%. Quer dizer, aí te dixaches bastantes puntos. Cando estiven vendo xas estadísticas era das poucas cousas que dixen E o propio porcentaxe en triples é un 29%, 29%, sí. 10 de 34. Tampouco foi o mellor partido que tiveches, non? E 5 son de junio. Sí, 5-10. A ver, é certo que hai un 0 de 5 aí de Quintela que cuidado, tirou moito, tirou demais, Sí. pareceme a min. Mira, onte Alta final de posesión moitas veces, forzado a tirar. sabes a diferencia? Que eu creo que esos 5 triples de Quintela, que 3 son sobre final de posesión mínimo, non sei se 4 hai un que non, que está ben movido, está liberado e o falla. Creo que son prácticamente os únicos tiros de Obra que son sobre fin de posesión sin xerar ventaxas, e eles tiveron 2-23 triples,
fácil 10, 12 sobre final de Moi, posesión. é moi mal tirado. Sobre 3-4 segundos ter que facer un step back cun tío punteándote, moi complicado ganar así. Tes que ter pues tes que ser de Cuevas, ¿no? De tirar millor as triplas difíciles que as fáciles. Xusto. E despois, outra vez, viuse a concentración na loita do rebote, 46-35. É unha barbaridade iso, Eu creo que os partidos no que o Obra é capaz de estar concentrado, pelexar polas bolas divididas, polos rebotes, este equipo ten moito ganado cando é capaz de estar así. E a sensación é que ahora mismo todos reman, todos creen, todos siguen o mesmo plan de partido. E tienen plan. Isto falámoslo hai un mes, pero creo que é un equipo moi difícil de gañar si ten todo eso. Si eres capaz de concentrarte en iso, ao final o resto flúe solo. O vemos por talento, nas ¿no? redes, non? Que a maioría da xente, digamos, Allega, coñecedora ou da liga di que agora mesmo o Obradoiro é... A ver, as sensacións son moi boas. O sea, eu escoitaba hoxe en Sar Deportivos e dicían que claro, preguntaba como ven de cara a Coruña, quen é o favorito, o suposto favorito. Obviamente hai vallas aí, non? Pero din que o ven favorito, pero a priori, quero dicir, obxectivamente eu tamén que non me gusta ir de favorito, pero sí que vexo igual algo máis favorito polas sensacións e polo momento da tempada. Eles sufrir, ou sea, acabaron gañando outro día, pero chegan ao segundo cuarto, póñense por debaixo e todo contra Cantabria, E nos con Palmer. Sí. Claro, A ver, o tema é que tamén vas a xogar fora, tío. Que ali van a ir un modo a apretar. Están super quentes, sabes? Para mí é un cara cruz. Sí, o sea, creo que é un partido complicadísimo. Quer decir, coincido. Para min os favoritos son eles, porque xogan en casa. Claro. Para min igual un 55-45. 51-49. No, pero eu sí que coincido en que probablemente ahora mesmo, se miras os últimos 2 meses de competición, deixa menos dudas o Obra, ¿no? Entre comillas, e dá a sensación de que está sendo unha máquina que, aínda que non este xogando o seu mellor baloncesto, está sendo capaz de non só sacar os partidos, sino de sacarlos con solvencia en xeral, e que tentramos de avasallar. E eu creo que Leima tuvo un momento da tempada na que estuvo moito mellor, que arrasaba todos os partidos no primeiro. Creo que a sensación que temos é que eles baixaron porque eran unha apisonadora e ahora están gañando con solvencia, pero non son tan apisonadora, e o Obra, partidos que antes o mellor sacou un pouco máis apretados, está sendo capaz de rompelos antes. Entón, a sensación é que eles baixan e tú sube, pero tampouco creo que haya unha diferencia excesiva. Sí creo que eles teñen o factor de xogar na casa, pero tamén teñen un factor de presión que non deberíamos ter nós. Precisamente por ser os perseguidores, por estar por debaixo, porque incluso, ainda que gañes, non te pos diante deles. É dicir, dependes completamente de ti mesmo, pero sigues tendo un partido menos. É dicir, eles ainda teñen que descansar, tú nunca te porías diante deles, por exemplo, nun hipotético caso de gañar o partido, non te pos diante deles ata a última xornada se eles non volven pinchar. Bueno, xa, pero quero dicir, pero eso é algo mental, quero dicir. Sí, pero o deporte é moi mental. Pero quero dicir, non creo nin que miren a clasificación. É como, sí. tíos, sábelo, en plan, mira. Se ganamos todos, estamos. Sí, claro. Pois xa está, pois é o que tens que facer. Pero que para min non é... Credes que o Obradoiro é capaz, que van 11 vitorias agora, e quedan 6. Credes que é capaz de facer 17? Ou 17? O menos dixémolo na xornada 4. Los equipos de FIFA tardan en funcionar, pero teñen rachas largas. Equivocámonos no de Ourense, que hoxe que non íbamos a perder ningún máis. E palmamos Ourense. Sí. Estábamos aí, No, ahora en serio, fede un análisis global e tal. Quen nos iba a decir que íbamos a estar 23-3 despois do 0-2? É que non o criamos ni de coña. A ver, tampouco que Palencia, o sea, que Coruña iba a levar dúas, con la peor plantilla de la historia del Obradoiro, el peor entrenador de la historia del Obradoiro, y que había que echarlos a todos, y un pabellón que hay que demoler, que xa dixo onte Pina roda de prensa, o sea, todo isto. En Twitter e fora CB era tónica, despois de Cantabria. Bueno, a ver, eu vin o mítico meme do FIFA de Let Club, claro. No, cortar todos. No, pero moita xente que non é xente que suele apoiar tonterías, que sí que igual pode ser exagerada en certas circunstancias, poñía, a ver, eu creo que ahora, bueno, hai que tirar esa temporada e construir para o que ven, tal, non sei que, dando totalmente por perdida.
Mira, a min gustoume moito unha mensaxe que vin hoxe en Facebook que pon un tipo: nobreza obriga, falemos de Epi e do Obra. Teño que confesar unha cousa e quedar a gusto. Cando se anunciou a fichaxe de Epi para o Obradoiro non me convencía nada. Non era un adestrador do meu estilo, non era santo da miña devoción e se me lestes por aquí sabedes que lle caeron unhas cantas críticas pola miña parte. Pero rectificar é de sabios e hai que renderse a evidencia. Día a día está me convencendo cada vez máis, sempre hai momentos para discrepar, pero os resultados e as sensacións aí están. O que é indiscutible que conseguiu no vestuario un bloque unido, que os xogadores van a morte con el e notase que este equipo confía e crece cegamente no que propón. Ao final, veron un grupo de xogadores que defenden o seu adestrador na pista, vale ouro. A seguir remando que o camiño parece o correcto. É dicir, Epifanio, conversor de ateos, en esta Semana Santa. É unha religión, Domingo de Resurrección. Sí. No, De resurrección, dixera Lolo Encinas, non? Que para él era o mellor entrenador da Liga. A ver, non ascendes 3 veces de casualidade. No. 4 mellor sí, pero 3 non. Unha pode ser que evidentemente, 2 é complicado, 3 non Joder, é. e ten vale que é certo que ten un casi ascenso, pero non é toda a tempada con ele, é dicir, a que falamos de Estudiantes, que chega, gaña moitos partidos seguidos e pinza en Final Four. Bueno, podese che dar, ¿no? Pero creo que é un adestrador que gana moito co tempo, con que os seus xogadores Deixando traballar. Sí, e estou bastante de acordo con ese post, ¿no? Que creo que o feito de que os xogadores se identifican moito coa súa idea de xogo, creen en que eso funciona, é o que lle fai precisamente crecer, ¿no? Que van todos a unha, non ves movidas como as que podes estar vendo en Ourense agora. Eu creo que ten unha capacidade que non vira ningún outro entrenador, que eu creo que o teu rol neste equipo é este. E son capaz de convencerte para que ti xogues ao que eu quero, non o que ti queres porque ti pensas unha cousa ou outra. Entón vai enganchando xogadores e eso funciona, quero dicir, mirade o caso de Barcelo. Barcelo era un tipo que tiraba moitísimo máis, amasaba moitísima máis bola, xogábase moitísimas E máis defendía, un equipo incluso de Félix Alonso defendía moito menos intenso que agora. Mira agora, reconverterse a medio pasador, moita asistencia, non é tanto un executador como podía ser antes. E aparte tamén, creo que el tamén se vai adaptando ao que pide o xogador en cada momento da tempada. Porque mira o cambio do papel de Brito, por exemplo. Sí. Claro. Sí, o sea, Brito chegou tarde, el xa conoce a Barrueta, notábase que ao principio estaba moito máis cómodo con Barrueta, pero co tempo vai coñecendo a Brito vai collendo confianza. E agora está moi cómodo cos dous. O 2 ou 3 están genial así, Sí. Conste que creo que o caso máis evidente de convencer a alguén é convencer a Lundqvist para que baixe a segunda a xogar De en base. vez de 3 de 1. Quer dicir, claro, bueno, a ver, hai que dicir, ten claramente pinta Epi de conseguir todo isto sin ser un estafador. É imposible, quer dicir, é o creador dunha estafa piramidal enorme. correcto. Somos conscientes de iso. Bueno, bien, pero é o noso estafador piramidal. Sí, nos fichamos. Además está moi ben porque como non escoita nada de medios de comunicación, podcast ni redes, pues isto nunca lle vai chegar a Epi. Si lle chega o clip, saúdos Epi. E falando un pouco deso dos roles, do que falábamos de Brito, onte viuse unha cousa probablemente motivada por, polo descanso que se lle quixo dar aos xogadores o romper o partido antes e por ese golpe que levou na cadeira a Leo, que probablemente non revista máis gravidade, pero que evidentemente unha vez que te pos 25 arriba viuse como se buscou minimizar daños, non volve a sair Huskic, non volve a sair Westerman. Huskic imposible, tío, porque está lesionado. É que quería falar despois de Huskic, Kravitz, perdón. Kravitz non volve a sair porque tuvo mala noite e non puido descansar, entón, pues decides minimizar riscos de lesión, o cara é lóxico. E vimos quizás un pouco de probas, ¿no? Vimos extraño xusto neste partido, ou sea, xa levamos pedindo non sei canto tempo Barcelo 1, a min gustoume, o tempo que estivo. Gustoume. Tamén luces e sombras. Perdeu un par de balóns que un pouco desquiciante. Que de feito a Epi non lle gustaron absolutamente nada, que pide un tempo morto e lle bota un broncón tremendo. Pero eu creo que non lle bota bronca, tamén por perdelo, pero porque nos meten unha tripla, el non vai a defender. Perde o balón e non vai a defender. Creo que o problema é que vin repetido hoxe eso. E non vai, sí que a actitude de Barcelo, non son eu para criticar, creo que se foi dos xogadores que vin que máis se deixou ir no partido, en defensa. Eu creo que está un pelín baixo, ¿no? De confianza, costache máis traballo. Quero dicir, estaba pensando e digo,
das cousas que máis me preocupan do partido contra a Leima ao final é que tú sigues vendo a Leima e ves a Jorgensen e sigues vendo un tipo martillo pilón que está pum, pum, Tivo momentos malos, ou seja, agora está mellor, pero na tempada estivo... máis discreto cando ganaban de 30. Sí. Pero porque era unha pisonadora e o millor xogaba 12, 13, 15 minutos porque non necesitaba, rotaba moito Leima, pero sempre tive unha sensación nos momentos de baixar o cu, de apretar, quitando o partido de Palencia, que sí que o sacan da pista, está sempre, prácticamente. E, bueno, Barcelo, sin estar, mete 10-15 puntos, pero teño a sensación de que está con menos intendencia, con menos confianza, ao mellor de... O En partido... ataque, porque en defensa robou un montón de balóns, rebote, tal, ou seja, aí sí que está metido. Sí, pero eu estou recordando o partido contra a Leima na ida, que o termina de dinamitar a falta de 3 minutos, que tamén estivera prácticamente desaparecido e entre esa defensa e a tripla en un contraataque que se xoga termina de matar o partido e oxalá poida recuperar esa confianza, ojalá xa para o sábado que ven e se non para o que queda de tempada, porque eu creo que el mesmo é un xogador que, aínda que sí que está sendo capaz de adaptarse a outro rol, ser máis pasador, faxarse un poquinho máis en defensa, creo que el necesita sentirse sentirse líder, sí. ¿no? Un pouco de, oye, se hai unha bola quente, confío nos meus Pero compañeiros, son eu. pero podo xogarme eu e sinto que me teño que xogar, ¿no? Que onte me gusta a personalidade que ten, despois de un fallo, de non sí. deixar de descender, Sube. e con 4 segundos de posición, un ganchito a tabla e despois unha tripla e, de feito, mira un pouco o banquillo, que non sei se é un... Non non tiven esa en plan sensación na revancha. tele. Non en plan revancha, en plan, estou. Sabes que eu creo que Epi non é moi dado a bronca, o sea, non é un entrenador tipo Lezcano, tipo Moncho, que poida botarche un broncón e generar un roce. Seguramente se mosquea en ese momento porque ve algo que non lle gusta, pero creo que é máis didáctico, o mellor nas broncas, ¿no? E decir, oye, tío, hai que xogar 40 minutos así, e Barcelona en plan, sí, podeche decir, oye, non me mola isto, pero estou. Rollo, eu pensei que iba a cambiar cando volves a ir Grela e de feito deixa a Barcelo aí, o cal creo que fala precisamente de que el mesmo lle está dando tamén ese voto de confianza, ¿no? E algo para tamén fora positivo en isto de Barcelo, dentro de que non estea no seu mellor momento e tal, é que o ano pasado, a final de temporada, incluso igual algo ao principio desta, eu tiña a sensación vendo o equipo de algo de Barcelo dependencia. De se non está Barcelo estamos muertos. E agora o equipo está, os días que non está tan ben Barcelo, sabe ganar como equipo. Eu creo que é algo super positivo. Aparece moita xente. Eu creo que tes moitos pilares nos que apoiarte, porque tes a Leo, tes a Dos Anxos, que fixe un partidazo máis 37 en pista, Cuidado. Borrada. Tes a Diogo, tes a Junio, que está sendo un executador moi bo, e logo tes actores, digamos, secundarios que son de primer nivel, tipo Mannings, bueno, non meteu nada, pero quero dicir, Sí, pero podes ter o día. Podes ter o día. Anderson En ataque no. 0 puntos, pero sí, pero meteu 2 ou 3 tapóns, defendeu moitísimo. Quero dicir, tes Kravich non tivo partido obviamente porque estaba malo, pero é un tipo que en ataque tamén che dá, en defensa no rebote tamén. Sí, Sergi pode dinamitarte un partido desde defensa, robos, canastas fáciles. É un equipo moi difícil de defender, porque todos aportan nos dos lados da cancha. Sí, Eso é algo que dixera Brito tamén na entrevista outro día, que o que tiña Epi en ataque é que tiña solucións para todas as defensas. Claro, cuidado. É que eu creo que eso, tú tes moi claro máis ou menos o teu plan de ataque e é capaz de, se te axustan a defensa, ir modificando. Decir, cambiamos libreto. De feito, dice hoxe na presentación Holder, que de feito me gusta bastante tamén unha cosa que di. Xa non podemos dicir Trey. Trey sería así, con No, é Trey. E dixo Trey. Chámanlle Trey, sí. E entón que diferencia hai entre Travel Hines, que trae, e este que tra? A primeira norma da fonética inglesa que non ten normas. Bueno. Hai palabras que se escriben, o sea, que en teoría farían como o mismo fonema, según o sea, contesta con esa, o sea, falan como que lle dá gana. Pois se non ten normas, para mí, Para tra. ti, tra. Punto. Tra, segunda. Literalmente. Sí, perfecto, sí. Tra, De segunda a segunda. De segunda a segunda. Trey, entonces. Vale, pois Trey di que el mesmo é un xogador que di, estiven vendo bueno, a parte do partido nos primeiros adestramentos todo o libreto, que ves moita variedade táctica e di, dame a sensación de que
o adestrador xa lle empezou a vender, xa lle convenceu, xa lle vendeu a moto de que non necesita tanta bola. Dice que eu era un xogador que necesitaba moita pelota e estou vendo que aquí non vou a necesitar tanta pelota. Xa lle dixo, eres millor sin pelota. Imagina o viaxe que estaba, creo que estaba nos Ángeles. Imagina o viaxe dos Ángeles ata aquí con un montón de vídeos descargados de partidos do Obradoiro. Estou seguro de que hai un vídeo de 10 horas de A xogadas cara de Epi e explicando cada 15 segundos parando a xogada e dicindo try, for me, For me, you. para mí, tú aquí, xogas isto, e comentario de autor de 30 segundos, outra xogada, 30 segundos, o sea, debeu ver o careto de Epi, Xa o coñecía, cando chegou xa o coñecía, xa eran mellores amigos. soñou con el. E non falaban nada. Sí. Bueno, non sei, eu creo que este partido con Valencia foi moi bo a nivel sensacións, moi bo a nivel deixar unha mensaxe, moi bo a nivel o ambiente en SAR. 5.523 persoas. Non entendo que pasou cos 477 que faltan. Mal. Cortar. Claro, que estaban de viaxe. Pois cedo abono. Semana Santa, cedo abono, claro, Claro. xusto. Pero creo que vai enganchar moito a xente. De feito, vimos hoxe moito movimento co tema das entradas, intentando conseguir xente para a Coruña, e moita xente dicindo, e para os que non, podese habilitar un sitio onde ver un o sitio onde partido. velo, porque SAR non se pode polo Jaleo Fest, pero estaría moi guai poñer unha pantalla xigante. Vin xente que dixo, oye, en Santa Isabel, ou na nave de Vidán, ou na cafetería esta do Monte do Gozo, que tamén é moi grande. Oye, pois eso é cuestión de moverse, e o mellor interesa tanto o mellor nun pabillón no, pero algo máis privado. Nun negocio, sí. Nun negocio que levar ali. A nave de Vidán xa os Antes poñíos. poñíos. En ACB poñíos, non sei agora. Pois Bueno, sí, estaría non guai. sabemos que nos raízos o poñen, pero Aí non queda collen, non collen 200. moi pequeno. Pois chiváronme que calculan que seremos un 600. 600 versus 8.400? No, 9.400. 9.400, cuidado. Nah, 300 ganaron mellor proporción. Xusto, aí estamos. E despois, pues, eu creo que deste partido Pouco pouco máis de decir que estamos no mellor momento da tempada de Brito e Barrueta. Sí. Con moita diferencia. Creo que en selección, en intendencia e en trascendencia no xogo. Quer decir, creo que Brito está empezando a ser ese xogador que está cómodo en ataque, tomando decisións tanto individuais como colectivas. En defensa sigue igual. Estáse parecendo máis a Thomas Scrap. Cantos máis minutos xoga, mellor xoga. Perfecto. É que onte a min recordoume o Brito de Ourense. Era máis este estilo o Brito de Ourense. Que Sí. tiraba, esa capacidade de tirar o equipo, de estar seguidos facéndose co base. No, hai sensación de dicir incluso tomar tiros complicados de, venga, con tío encima levántome para unha tripla, pero non de dicir de, estou ansioso, no, de dicir teño confianza. E creo que lle senta moi ben. Junior está quitando o de sempre, quitando un par de triples cando se quente e meteu 2 seguidos que é incapaz de non tiralo. Non viña nada, sí. É unha cosa, Pero eso marca personal. sí, Quero dicir, eso é o que ten. sí, Es lo que soy. Dicer hoy. efectivamente. Vaya publicidade gratis acabo de hacer. Como gratis. Ah, bueno. De Yo creo que bueno, feito, decir estiven vendo hoxe os porcentaxes de Barrueta no triple nas anteriores no 22-23 no 23-24 vale. está por enriba. E Está iso por que enriba. empezou moi mal. Empezou moi mal. O sea, está nun 41,7%. Anos anteriores, bueno, nestas 31 na 22-23, o sea, un porcentaxe 31. baixo. Ostras. Perdón, Liga regular 37 e 39. O sea, que está incluso por enriba un pouco dos porcentaxes dos que viña anteriormente. Non sei en ACB o ano que está en ACB, non sei como canto fai. Fai case un 40 ou un 40 incluso. De feito, iba xusto a mirar eso. Pero Un volumen altísimo, eh? Claro, é que está tirando moito. 230 en no 22-23, 229 ou ao revés, na 23-24. No, tira. Pois vai por aí, porque leva 156 triples tirados. Na, en ACB 34,6. Claro. Tampouco tanto. Baixa un pouco, sí. Bueno, a ver, lógico. E con volume tremendo, porque sí que tiraba unha barbaridade en ACB, que a min é unha das cousas que máis me chamou a atención. No, tipo, ten unha mano moi boa. Home, a ver, Cando- é
É que se non tivese unha... Non sería unha- nada, porque defender... Por bote non iba a ser. No, justamente. É que últimamente está votando máis. Pero mira, que nos últimos partidos, aquí é onde un pouco... Máis que nada, Máis. é fácil. Claro, por eso, pero algo máis. Vota máis que Alex Suárez, eso sí, que en toda a temporada votou unha vez, creo. Pero mira, Sí, ¿no? É que Bueno, precisamente eu notei moito o cambio, sentoulle moi ben o parón a Junior, porque desde a volta do parón, pois sí que levaba uns partidos outra vez como tirando un pouco de máis e con porcentaxes máis discretos. Leva 2 de 3, 3 de 5, 1 de 2, 4 de 8, 1 de 1 e 5 de 10. É dicir, cun volume bastante Son importante. 50%. Con 29 triples está por riba do 50%. É dicir, Cuidado. o peor partido un 50%. E ten un de 60, un de 66 e un de 100%. Quer decir, está tirando máis e mellor. Bueno, máis igual non. máis non. Porque ao principio tamén, bueno, hai que dicir que só ten 3 partidos en toda a tempada de 10 triples, Só. Bueno, van 26. Pero aquí é onde iba eu, que precisamente o ano pasado eu tiña a sensación de que en Coruña, mira, en Coruña ten 11, 11, 11, 10, 15, 14, 11, Triples, 13, esos o que son 10, intentados. 10, 11. O sea, Intentados. ten mínimo pues 3, 5, 6, 7, 8, 9, 11 partidos de máis de 10 ou máis triples. Es unha burrada, Claro, que estamos falando de que está seleccionando máis. Quer dizer, que aquí só leva 3. Bueno, Evidentemente xa non vai acabar con tanto volumen. Non recordo cantos tiradores hai en Coruña o ano pasado, pero bueno, sí que hai, Bueno, non? Brandon Taylor, Phil Scrab, Bueno, pero Phil Scrap non... O sea, entre Barrueta e Phil Scrap deixolle a Barrueta, creo, a ver, deixaslle, pero tamén Phil non vai tirar os mesmos triples que... No, pero bueno. Que quero dicir que no equipo no que está agora, joder, Barcelo tira, Westerman tira, os porcentaxes da xente son altos. Sí, pero... Diogo Trigo. Luz Willis tamén tiraba algo o ano pasado. Cando xogaba. En Coruña, digo. Sí, sí. Tampouco moito, pero... Hombre, eu xusto con Phil non che diría que non. O sea, mira, de feito, as últimas tempadas de Phil son bastante parecidas ás de Barrueta, 40% este ano, 32, 34, 41, 35, 34, 41, 56, 50, 40, 44. Bueno, bastante ben. Quer dizer, obvio, menos volume, Sí, sí. pero tamén é un tirador fiable. O sea, eu era dos... Sabes que pasa? Que aquí creo que vimos unha versión de Phil en que facía moito de base, que non estaba tan cómodo para tirar. Pero era un dos Sí, top 3 sí. tíos dos Sí. que me xogaría unha triple esa tempada, 100%. Sí, el tiña máis o tiro de 5 metros que era, Ese tiro tontito, que non fallaba un, cabrón. Bueno, e o último, con respecto a este partido, hai que dicir que Trey non xoga porque non lle chega o transfer. Que o dio Héctor Increíble. Galán en roda de prensa. Está Que di, enfadado. sí, está un poquito enfadado. Que me fixo gracia, a verdad. Que es dar un botón unha vez e logo outro botón unha vez. Claro, Un botoncito. unha fichaxe do luns é bastante de coña que a un domingo en 6 días non se poida tramitar un transfer cando o xogador está aquí desde o xoves. Parecer festivo ou non sei que hostias en China ou tal, pero non me jodas, tío. En China os festivos non existen. Traballan 24/7 os chinos, non me jodas. Non me jodas. Non poden darlle un botón. Vamos, hai VPNs, A ver, a expresión traballar como un chino virá a algún lado, ¿no? Seguramente un xaponés. Uf, non sei se traballan máis os japoneses, Bueno, pero classic pique entre países contiguos que, Sí, se odia, que dis se eso. odia. Entón, bueno, vamos a asumir que encima Galán di, hombre, é un pouco de coña que habendo fichaxes como moi enfadado, do mesmo día que chegue o transfer e que este non, pois é un pouco de coña. Lecturas, a ver, asumimos que evidentemente o transfer vai chegar para xogar contra Coruña. Ten máximo 7 días para que chegue. Pois xa está. Ten que chegar hoxe ou mañán. Dixo, hoxe ou mañán ten que chegar. Bueno, pois xa está. Lectura positiva. Sacamos este partido sin necesidade de xogar contra ele e non desvelar unha carta de que lle vai pedir Epi e pode ser un factor diferencial de que xa leve adestrando 10 días co equipo, que non lle puideran estudiar absolutamente nada de que idea ten con el Epi. Cuidado. E pode ser unha baza oculta, non? Creedes Me he leído eso. que tivera xogado o transfer? O sea, xa era un partido que igual sí que xogaba. Sí, ao final iba a Igual salir 4 ou 5 minutos. indo 25 arriba En vez de Grela. Sí, pero que teño a sensación de que precisamente se o podías tapar
Ao final Epi... Dentro do malo, non? Sí, vai dicir, con ritmo de competición ben, porque xogou o último partido de 15 días. O tema é o físico, o nivel físico co que veña. Bueno, tal. pero eso non o vas preparar nun partido 5 minutos contra un equipo que en rival como Palencia baixou os brazos un pouco, non estaba sometido ao nivel físico de outras veces. Non parece o perfil de xogador que vaya a vir mal físicamente, non? Non, pero sí que dixo que lle chamou a atención O nivel de contacto. o nivel de talento, de contactos, que di que solo en Alemania xogou un baloncesto tan físico como isto. E é verdad que xoga xogou ano pasado e outra vez hai 6-7 anos. Entón, bueno, é un xogador máis veterano, non? Un pouco xa máis... Se me dis que a primeira experiencia fora, o mellor me xa en preocupa un pouco Europa e máis. tal, pero... Sí, pero con 28 anos que creo que ten... No, 29. Creo que o mellor eso non é un problema. Veremos. Bueno, xa falamos un pouco da previa de Leima, de como vemos o partido, das dinámicas de cada equipo. Pregunto-vos, cal é para vos o maior perigo do partido e de Leima como, pues eso, como equipo e como xogador que vos preocupa? Para Simón os triples de... Non de Cuevas, Non de Cuevas. Teño medo que nos De vacune Mikovic. Mikovic. Sí. Teño medo que nos vacune, de verdad. Non creo, non Que sei. outro Que día fixo meteu contra Cantabria? Meteu un punteadísimo que non meteu na súa puta vida aquí. 5 puntos, 5 rebotes en 18 minutos con Bueno, non está un de mal, 3 en triples más un en pista. Nun partido que gañan De 9. 13, 9. De 9. ao final apretouse outra vez. Sí. Porque... Quedaba un minuto e medio e maquillaron. Pero... Pois non sei, A min... Pinchesa que meteu Cuevas desde o seu campo. Sí, que vergüenza. É unha burrada, Eu xa non podo máis. 2 de 7 en triples, pero se mete. Claro, xusto. Claro, e ten máis porcentaje en triples desde máis de 9 metros, desde 8 ou 9 metros, que de tiros libres Mikovic. O sea, que me enfada que faga 2 de 10 en tiros Sí. de campo e meta esa. 2 de 10, Sí. Bueno, firmamos. Home, sí, que faga un 2 de 10 en tiros de campo É que meta unha así. é unha boa noticia para nós. É que meta unha das dos pistas de que le veña. Sí, Aceptamos. venga. A min... Que tal fixo Pacheco? Pacheco. Pacheco partidón. Sí, non? De feito, el E Cremo. e Jorgensen Bueno, e Cremo é que- son os que lle sacan o partido. É que como inciso, estaba un pouco zombie ese día, vendo o partido, estaba un poquito enfermito. Estaba con este. No seu sofá así tirado, me estaba enterando parcialmente do partido. Ah, bueno. Pues estaba Pacheco Eu non o vin. 17-3-6. en diagonal. Quen dijo non? 17-3-6. Fai en 21 minutos. 17? Sí, e levando moito peso do partido. Sí, non? Sí, momentos importantes. Eu creo que hai 3 xogadores aí que para mí son que se están ben. Cremo nunca xogou moi ben contra nós, pero sí que lle teño visto últimamente partidos bons, moi bons. Fora Cremo que nos fallara moitísimo en SAR. Ou non fora Cremo. Non recordo. Ou foi Jorgensen. Foi Jorgensen, for Jorgensen, sí. Sí, Jorgensen. Fora Sí. Jorgensen, non? Que metera solo un triple ou unha cousa así. Se era un de 7 ou un de 6 ou unha burrada así. Ahora miro aí. É que me suena eso. Parece un super xogador, Jorgensen. Está totalmente fora de categoría. É que esa sensación, tú ves a Jorgensen, velo xogar e dis, que fai este tío aquí? Home, segunda FEP como moito. A segunda, Trey. Trey. Sí, hai que recordar que no partido de ida fai un de 7 en triples. Un de 7, eso me suena. 5 de 13 en tiros de, La Big Data, de campo. Cuidado, está todo aí. É increíble como o cerebro siga funcionando a estas alturas. Nada, pola auga. E Joe Cremo, sí que é verdade, Sentóme ben. É a tortilla, sí. Está boa esa, que fai un partido correcto. De feito, ten un máis ou menos positivo, 11 puntos. Pero hai que recordar que Joe Cremo foi a persoa que lle regalou 2 puntos sobra a falta de décimas. Facer unha falta baixo a canasta. É verdade. É certo. O sea, que para min ese máis 3 que ten en pista convírtese en un menos 3. Para mí. Bueno, podenos dar o average, A ver, en caso de que perdamos de 2 ou tal. é moi mala noticia que ganar o average, pero non ganar. Sí, Sí. Eso sería como... Eso, Pero bueno, O sea, impide, si tú perdes en Coruña de menos de 4, eu creo que impide que poidan celebrar ese mismo día casi o ascenso. Porque se nos ganas de máis de 4, é moi complicado. olvídate. 2 máis average. No, No. son 3. Un máis average, moi complicado. Pero bueno, ainda que sexa por prudencia, non podes ir con antorchas á Torre de Hércules, ¿no? O sea, tens que cortarte un pouco. Eu, sinceramente, o que máis me preocupa de Coruña son os seus bases. É dicir, agora mismo estou preocupado con que Cuevas e Pacheco, co ritmo que imprimen, estando Leo
sin Maica, poidan sacar un pouco de partido a Westerman, de defendelo moi físico, atacarlle moito en velocidade, sacarlle faltas e obligar a, bueno, pois ou a xogar con Trey ou con Sergi ou Barcelo ou e sacarte un pouco dese nivel de confort, porque creo que Leo está máis líder que nunca. É dicir, creo que está asumindo ese rol de xogador que De tira veterano, cando de ten que tirar. veterano. Sí, É tipo que xogou Euroliga. básicamente sí. Tense que Xusto, notar. O xusto. sea, tú date conta que para Westerman esto é como cuarta. Sí. O sea, Euroliga, ACB e algo intermedio que seguramente xogou. Seleccións. Seleccións. Claro. Eso é un análisis que fixeramos. Sí, moitas veces. Sí. Eso foi un análisis que fixeramos que creo que foi bastante acertado. Que cando veo aquí a primeira vez, aparte que era CB obviamente, que non é o mismo a nivel físico e tal, que facía moi pouco tempo da lesión que había tenido. O feito de hora de darlle un par de tres aniños máis, de que pase tempo desde esa lesión, vas corrixindo un pouco igual as descompensacións e tal. De feito, este ano de espalda estás sufrindo moitísimo menos. Está perfecto. Xa decimos non é ACB, pero bueno, non é unha liga de broma isto. En intensidade e defensas e contactos e toda a hostia. No, el pon o listón bastante alto contra a Palencia tamén, Sí. un nivel de defensa ou vinlle algunhas xogadas que cuidado, Tamén é certo que non xoga 20 minutos. O que xoga. Correcto. É o que ten que xogar, máis ou menos. A ver, eu firmo que xogue 20 minutos a máximo nivel. Sí, claro. Quer dizer, é que é moi diferencial. Se é capaz de eso. Co pick and roll e todo eso. Sí. É dicir, eu creo que activa moito a dos anxos, ten jerarquía como para desatascar en algún momento desde o triple, que esta tempada está mellor que nunca. E non sei. Bueno, vamos con isto do que non nos gustaría falar e que eu creo que é o tema do día. De ter pagado 40 euros por entradas. Por exemplo, máis alá de ter pagado 40 euros por entradas, que, bueno, eu creo que aquí hai que darlle no cu aos dous clubes. Creo que é unha vergonza por parte do Leima, por parte do Obra. Creo que, obviamente, nos falta información, pero está moi mal xestionado todo isto. E o de sempre que hai problemas entre clubes con temas de entradas, con temas de precios, quen paga sempre? O afeccionado. Ao final, que máis che dá que teñas boas ou malas relacións nun clube? Quen paga? O tonto da pé. O que vai pagar máis pasta, o que vai ver o partido. Quer dicir, non pode ser que pagues 40 euros por un partido de segunda categoría de baloncesto o máis arriba posible na pista. No, que é unha borrada, Os precios que eu vin, que xa non había entradas, ¿no? Pero saían os precios na zona cara a 68 euros. En serio. O sea, hai abonos casi por ese precio de reducidos. No, é que eu vira que un abono costaba 100 e algo E euros. con descontos pagai menos. Claro. Xusto, eu tamén. No, xa non chego a eso que sexa normal, pero si un abono dun equipo top da categoría che pode costar 120, 130 euros o barato, non pode costar unha entrada a un partido 68. Creo que eso é rirse na cara da xente. E sobre todo, que estou seguro de que esos precios non se poñen noutros partidos. Isto púxose... no, obvio. Claro, isto púxose... De feito, ni siquiera está aberto o tendido ese. Non se venden entradas porque non meten tanta xente. Eu... A ver, é que é enorme. A ver, están facendo caixa, obviamente, pero bueno, que a mí eso pareceme ben, Quero dicir, eles A mí deciden, pero eles deciden. Non vou por Leima e Obra aquí. Creo que aquí hai un problema de tú non podes permitir que isto dependa de, bueno, pues como vou meter caixa, meto un precio totalmente abusivo. Creo que ten que estar regulado. Isto, tú ves competicións pues, máis serias como eso, por exemplo, e eu creo que isto ten que facer como a UEFA, que obriga a que haya un 5% do estadio para entrada visitante cun precio máximo de 35 euros. Tú logo decides poderlo baixar ou subilo, pero estamos falando dunha competición europea de máis prestixio que unha segunda competición nacional, é evidente, e estás me falando que un partido de fútbol que en xeral é máis caro. que en xeral é máis caro. Quer dizer, non ten ningún tipo de sentido que a día de hoxe non haya un convenio entre clubes, FEB e aficións. É porcentaxe. Creo que non, foi non, porcentaxe pechado. non sei se fora Ludogorets, un partido destos do que chegou o Celta, valían 7 euros as entradas.
7 euros. Cuidado, Bueno, porque sabes que non vai ir moita xente a Ludogores e prefires vender e intentar eso. Vale, perfecto. Pero se pos un máximo, ponte de 25 euros, non, ninguén che vai dicir nada se tú tes un 5 ou o porcentaxe que sexa. Eu entendo que un 5% é bastante razonable, ¿no? Porque tamén, bueno, pues, según o número de abonados que teñas, nun pabillón pequeno destes de 2.000 persoas non podes poñer un 15%. No, porque, no. Claro, pero Obviamente. bueno, 5%. Sacas entradas. Pues oye, en SAR van a ser 300 entradas e en Coruña, pues si poñen todo o pabillón, son 500. Tampouco, tú, 500 de 10.000 non o notas. 300 de 6.000 tampouco tes por que notalo. No, nótase, pero... Bien, si tú tes esas entradas a un precio máximo fixo de 25 euros, perfecto. A partir de aí, se eu che poño outras en zonas millores, poden ser máis caras que eso. Porque Obvio. xa son zona que entra tal. Pero aseguras que polo menos hai un volume de aficionados do outro equipo que non teña que zurrarse. E agora, aquí entra o problema de o Obra non deu información clara. Non sei se non a tiña ou non a deu. Quero dicir, porque eu creo que cheira todo a moi mala comunicación ou mal rollo entre os Sí, clubes. sí, eu non entendo moi ben porque realmente nos interpretamos que onte, domingo, cando se di que van sair as entradas á venta en Coruña, parece darse a entender de que son as únicas entradas que van sair Claro, eu non sei á se... venta. Claro. Porque, de feito, a mí preguntoume xente, en plan, e as entradas da Obra? Eu, non vai haber entradas. Ou seja, as entradas da Obra son para peñas e patrocinios. Claro, eu entendí E xa. que a Obra tiña un X número de entradas que dis tú, vale, sácanse para as peñas e sácanse despois pues, para, chamalle patrocinios, convenios ou para familiares dos xogadores ou invitacións ao que sexa. Bueno, non vou entrar xa no rollo de ata que punto hai que darlle preferencia a según que cousas nun partido a domicilio antes que o propio, o sea, antes que o propio aficionado. E non falo das peñas, sino ao mellor de patrocinios. Creo que o patrocinio mellor ten dereito a ensar que onde ti podes dispoñer das entradas libremente e tes unha zona bloqueada para patrocinios. Oye, pues estos abonos sacollos, tal. Mételos diante de todo o mundo que quere ir ao partido, para mí cuestionable. Para mí. Esos son... Sí, son convenios, pero bueno, creo que é unha imaxe moi negativa a que lle das ao teu aficionado non sacando entradas disponibles se non eres peñista, entre comillas. Ao final creo que tamén a xente, e isto vese moita queixa estos días en redes sociais, e, bueno, nin lin o foro, pero podo me imaginar un pouco que ao final hai xente que ao mellor non é peñista porque non se identifica cunha peña ou porque pasa un pouco deso, pero pode ser aficionado, abonado desde hai 15 anos, accionista e deixarse unha pasta pues, cun abono familiar con que compra todos os anos merchandising que o mellor lle está aportando máis que un peñista que está aí desde hai 15 anos e apenas pode ir aos partidos porque vive fora, sigue sendo da peña, oye, pues pago un precio reducido e vou cando podo. Bueno, eu entendo o malestar, quero dicir, e ao final nós somos tres persoas que non somos peñistas que acabamos conseguindo entradas por 40 euros dándolle F5 como auténticos descosidos e ahora jode a toparse co detalle de que sobraron entradas ou lle deu máis entradas Coruña, non o sabes moi ben. Aí houve algo raro porque nos o día antes de gravar o último podcast, de feito era o día que Coruña se supoñía que era o último día que lle daba preferencias aos abonados, quedaban 115, 120 entradas e hoxe eu entrei, creo que fui unha das primeiras persoas que entrei porque estaba a 3 dispositivos como un mono con teclado e vin 250 máis ou menos, 260, é dicir, ou Coruña se guardou entradas que non ten moito que non sentido ten moito tampouco. sentido, non? Porque se as podes dar aos teus aficionados non ten sentido, Ou fixeron unha reforma. ou construir un máis sobre o estadio, ou aí houve unhas entradas que houve un rollo co Obra que se lles iban a dar e non se lle deron, algo pasou aí, é evidente. E agora Obra, unha vez que se esgotan as de Coruña, cando onte pola noite sacas un tuit dicindo, oye, intentade conseguir nas entradas de Coruña, que a ver, asumo que todos os que hoxe compramos pola mañá 40 euros ou o 99% somos xente de Obra, porque os aficionados de Coruña claro que somos xente de Obra. Bueno, eu tive unha situación que sí, que uns colegas querían para xente que vive en Coruña, pero que non son abonados e tampouco coñecían a ninguén, simplemente querían. E cando veron o precio dixeron, non compramos. A ver, tampouco son tan aficionados. É que esta outra cousa, que creo que isto é bastante feo por parte de Coruña e oscurantismo, porque que nós non soubéramos ata onte a noite cal iba a ser o sector no que se iba a meter a xente de Obra, cando isto, tú evidentemente o sabes, cando lle prometes a Obra X entradas, claro. tú sabes onde os vas a sentar. Eso é evidente. Podíamos ter comprado entradas
cerca deso, falando con abonados do Leima. E estou Xusto. seguro de que non eran a 40 euros. No, eran a 20. Ou seja, o precio foi duplicado en todos os sitios. Porque ti vías os precios. Pois eso ten mala fe. O sea, moi mala sinceramente, creo que eso é mala fe. E logo un porcentaxe de xente moi alto tamén, que os propios aficionados do Leima, os aficionados de verdade do Leima, se queixaron comprándoas para revendelas. O sea, Peseteros, ¿no? Quero dicir, eu, sinceramente, creo que eso é xerar un mal rollo innecesario, porque ahora mismo, tes mal rollo co que fixo Leima, tes mal rollo co que fixo Obra, e pode generar incluso mal rollo entre os propios aficionados, de dicir, joder, que isto, que podía ser, tes un pabillón de 10.000 persoas, que é unha gozada, ¿no? Poder ir... É unha gozada que vai haber 10.000 persoas para un derbi galego de dous equipos que se están xogando subir a CB, que van ser un dos dous. E o partido da tempada. Quero dicir, vai querer ir moita xente de Coruña, vai querer ir moita xente de Santiago. Estou seguro de que bastante xente... Se hoxe 250 entradas se sacaron pa xente de Obra, más as que teña o propio clube, ponlle outras... 200. Sí, outras 200. Ponlle, ¿no? Entre peñistas, convenio, xogadores familiares, etc, etc. 450. Eu estou seguro de que hai máis de 150 persoas do Obra que falaron con xente de Coruña dispersos. Pero é unha putada ter que estar dispersos cando había unha comunicación tan fácil de, mira, este sector vai a ser no que estén os do Obra. Oye, pois eu o millor, se eu sei eso, podo falar con o aficionado do Leima e dicir, consígueme dúas aí. Tú podes falar con outro, consígueme dúas aí. Igual que nós lle conseguimos a xente en outros partidos aquí cando nos falaron. Creo que eso é parte do ambiente do baloncesto, que é algo que convierte en algo bonito. E ao final, a ti gustache tamén, creo que generas menos cisma e gustache máis ver o partido non salpicado entre aficionados do outro equipo, sino cos teus propios aficionados. Sí. para min está collendo uns tintes de fútbol moi feos. As aficións entre baloncesto. Para algunhas cousas, sí. Sí. Sobre todo para isto. A ver, é E eu certo creo que estamos, nós sempre estamos no medio. Xogaste moito, sí, é certo que Obra sempre anda no medio, porque sempre hai lío cas entradas. Estar en, sí, pero ano en estar en primeira fe, ser un equipo grande da categoría tamén. Pero xa pasaba co Breo en ACB. Pero mira, eu vou entrar a un tema no que no Breo pode haber un tema personal. E non falo de personal entre clubes, sino que evidentemente con Raúl aí eu podo entender que haya unha cazurrada, unha cabezonería que non vou entrar a eso. Quero dicir, eu non sei que evidentemente non no propio Breo tú non podes xustificar unhas boas relacións con Raúl por como obviamente. Saiu daí, como moitos afeccionados deles se sinten hacia él, porque van a sentir como unha traición e ao mellor as cousas cambian cando se vaya Raúl, non o sei, pero tes un pique histórico e tal, pero ahora ter estos cismas con Coruña, con Ourense, con Palencia, joder, vale, despois non tivemos ningún outro problema fora e vas e non tes ningún tipo de problema e todo isto. Non hai esa rivalidade. Pero bueno, Ourense tampouco, quero dicir, joder. Non, o que lío con Ourense. Bueno, pois houve lío ano pasado un pouco. O dos bombos. O dos bombos, xa sonou tamén o das entradas tamén, pois, quero dicir, eu estou a favor de que Coruña saque as entradas priorizando os seus aficionados. Creo que eso fixo moito mellor que Obra. Obra, para min, comete un error gravísimo no partido de ida, que é abrilas todas o mesmo día. Había moita xente de Coruña. Eu a favor de que haya moitísima xente de Coruña, pero creo que tes que, nun partido tan importante, tú tes que priorizar. O sea, o que fixeron xustamente agora con Palencia, que foi o correcto. Sí, que salieron 4 entradas á venta, que é ridículo, por certo. Sí, que había máis xente de Palencia porque seguramente algo conseguiron ou había un mínimo porcentaxe, non sei como foi eso, porque había máis de 4, lógicamente. Pero creo que ten que haber ese de, oye, pues tal porcentaxe por pelotas tes que dar a outro clube. Se o outro clube non enche esas entradas, van a quedar pa ti. E sacalas ti a venta. Pero eu creo que non dar información é algo que a quen favorece. O propio clube, non favorece a ninguén e jode os afeccionados. E ao final, pagas máis ou non vas porque che mosquea pagar 20 pavos máis. Hai moita xente que non vai ir. Efectivamente. Pero pareceme normal. Eu cando vin dixen, bueno, a ver, nos imos porque somos... Bueno, non, pero porque nin siquiera se plantexou non se falou de precio, sabes? No. Porque cando falamos de mañan van sair hai que compralas, sí. Punto. Non se falou. Obviamente se valieren 60 ou 70 pavos igual o pensábamos. 40 está aí no límite que diste, bueno, se están pasando. O vou pagar, sabes? E tes esa sensación? 40 pavos é un concerto bo en Capitol,
Hostia. Tes a sensación de que concerto si moi onte... bo. Eu nunca paguei 40 en Capitol, 30 e algo sí. 40 creo que no, Sí, Sí, pagaches, pagaches, sí. Pa cual? LOL. Love of Lesbian. Vale, Ah, 50 sí. pavos. No, 45 creo que foron. 45 máis gastos. Credes que si onte chegamos a perder con Palencia, igual as entradas non saían a 40 euros, porque generaba menos hype o partido? No, Nah, creo que eso xa xa estaba pensado. Eu penso que sí. Dudas. No sé, creo, sinceramente, creo que isto é puramente especulativo e lei de oferta e demanda. Sí, sí. E que lles den polo cu aos capitalistas porco. Como é o meme este? Prefiro ser un cerdo que un fascista, pois prefiro ser un cerdo que un capitalista. Que é un especulador. O sea, aquí só creemos en estafas piramidais como a de Epifanio. Sí, pero ao final, quero dicir, tamén eres parte. É moi difícil non ser parte do tema. Bueno, Porque ao final acabábamos pagando. habrá que levarse un asiento de recordo Pois para igual, que saia rentable. Ou vamos a María Pita, pillamos algo. ¿No? Sí. No, non me gusta romantizar actos vandálicos. Vamos pillar Pero igual sí. un pequeño. Un tequeño. E además seguro que non venden cervexa. Sí. Sí que hai. Ah, dices no Coliseo? Sí. Ah. Bueno, eu ir ao concerto de Ocarina Durante, espero que haxa. Ah, bueno, E aí, de Vetusta Morla, tamén espero que haxa. aí igual sí. Bueno, igual non, 0-0. Tostada 0-0 para todos. Pero como a de Ourense ou... Como a da Ourense. Vale, que susto. Esa é a mellor, Bueno, quen foi para vos o xogador máis eléctrico do partido? O de Diogo. onte? Diogo. Bueno, Aparte- é dos Anxos tamén, Pero como xogador, Diego é definición de eléctrico, tío. Foi o que Outro día máis non minutos fui. xogo para min, é o que mellor batería ten. Duroulle máis a batería. Claro. 30, ¿no? 30 minutos e 4 segundos. Eu tamén estou co Diogo. Sí. Outro que se predeciu neste podcast que era como Epifanio, que tardaban a arrancar pero que en segundas voltas A xente debe odiarnos, tío, porque agora pillamos Acertamos moito. Co Diogo cando estaba Fer, era Fer. Bueno, vale, sí. Ni de papá ni de mamá, temos favoritos que llevamos a facer. a ver, Sí, pois oye, sí, é o que hai. É natural, ¿no? claro. Os xogadores se entran máis polo ollo que ontos. Incluso entran antes de velos xogar. Bueno, pero xa coñecíamos un poquinho. Sí, sí. Pois sí, venga, e o apagón da xornada? Hostia, pois... Entre Galán... Kravitz. Gravich... Kravitz estaba enfermo, Por joder. eso fixose un galán. ¿No? Non sei. Home, botar o apagón da xornada... Eu creo que todos brillaron, No. Munings tampouco fixo moi bo partido. Bueno, roubou varios balóns, estivo activo en defensa. ofensivamente máis Ofensivamente discreto. está discretillo. Dá a sensación de que non hai xogadas para Mannings. Está aí. Xusto. Si atopa un hueco, triple, pero eu creo que está menos agresivo do que víamos, por exemplo, ano pasado en Fuenlabrada. Sí, que onte vin un par de situacións no poste que diste, pode postear e non, saca para fora. Non sei. Abusou moito do estrapaz, o mellor. Sí. Bueno, Bueno. Dixo o teu rol é non ser tan importante. Tienes que estar cómodo en isto. Bueno, pues pouco apagón. Sin apagón. vámonos deixar sen Onte houve apagón. moita luz. É que claro, está facendo moito sol, entón a enerxía solar Xusto. A ver se non chove o sábado. dan bo. Dan bo. Bueno, dan bo en Compostela. Teño que mirar en Leima. En Leima. Encántame o meme de Vamos ao mañana Osasuna. mañana jugamos en Osasuna. Bueno, Mañana jugamos en Celta. o de que dan bo, non sei onde biches, Pois vino na página noruega onte. Pois cambiou. Estafador. Nada. Dan chuvia o sábado. Que va? Nada, no te engañes, David. Dan chuvia mañá, O viernes é gelito todo isto, tío. ¿Cómo? O viernes temos gelito. Sí, sí que dan chuvia, Cambiou. Dan o venres moi bo. 28 que grados e jaleito? sol. Ti non. Non, sí. Sí. Jaleito Fest. Que sinvergüenzas. Non, temos un cumple o viernes. Pois cuidado, Hai que portarse ben. Hai que portarse ben, que o Uf, día sí que seguinte... chove moitísimo, tío. En Coruña, moitísimo. En Leima, tío. Que putada. Claro, en ti igual Leima. vires Coruña tienes que mirar Leima, tío. Si miro en Leima igual dan solazo. 29 grados ou 28 o venres e baixa 15 grados Cuidado. para o sábado. Bueno, eso pode cambiar. O mellor con un pouco de sorte. A ver se cambia un pouco. E móvese o domingo estamos así na casa. Bien.
como acabei co meu speech anticapitalista, estafadores e todo isto, vou a seguir por aquí. Porque sabedes que me gusta moito na canción hilala con todo o que estamos falando. Entón, vou cortito aí el pie. Canción de Woz, Wozito. Huesito. Que pode ir a Leima a tocar, a Coliseum, perfectamente. Como se chama a canción? Buitres. mítico. Tamén podría poñer Jilgueros de Dezo. Todo quere ser estafadores, pero Buitres de Woz, estou ahora un pouco in Woz con este... In con Woz. este in Woz. English. In Love con Woz. E o disco Oscuro Éxtasis. Moi bo disco. Un discazo. Moi bo disco. Conste que o seguinte, o novo, non está nada mal, E, sobre todo, gustame moito porque... Como se chama o último? Novas coordenadas? Como a primeira canción? Sí, xusto. ¿no? Tamén está guai, E- É moi diferente, pero está chulo. Buitres é a terceira canción menos coñecida do disco. O cal Gústame. está moi ben, porque vai por debaixo do radar. A min esas cousas gústame. Bien, David, pois recomendoche escoitar Buitres, A vou escoitar. De Wozito. Cando o mundo de podcast. Bailonga. Boom. Quiero despertar sabiendo que vale la pena, sin más dilema. Estoy en el fondo de todo, acá la luz no llega, todo quema. Tengo una cadena que aprieta el corazón mientras yo cumplo mi condena. Parece que mi carne fresca quieren una muestra, que entre el Dios y el diablo pelean por llevarme de fiesta. Dicen que soy yo el que dirige esta orquesta, de seres que parecen libres y que vivir le cuesta. Y ahora que todos nos ven, hacen sus apuestas, los caretas que no están cuando las cosas cuestan. Ahora los postores buscan la obra maestra para llevarse el fruto cuando la semilla es nuestra. Ese buitre se está migrando. Ese buitre se está migrando. Ese buitre se está migrando. No sé por qué ese buitre está migrando. Escoita o último disco, vai che molar. Vale. Sacou un EP de 4 tamén. Non sou moi fan, pero bueno. Intentarei. Dos EPs. De Woz. A mí o conceptito, o formatín EP gustame moito, tío. Bueno, e hai un formatín que nos gusta todavía máis, que o EP. Camaleón. Formatín camaleónicos. Camaleónicos. Somos esos, Onte estabas disperso. Dispor as píldoras. Pero, sí. Estaba ben. Alguén nos respondeu, me gusta el formatín camaleónicos. A min, falando desa persoa, gustame máis o formatín camándula. Camándula é un palabra moi chulo, Guapísimo. Bueno, e un palabra chulísimo é o rajadoiro. Estou triste. Por qué? Estás triste. Estou moi triste porque a mí me daría vergüenza De no rajar. tener moi claro 4 rajadoiros en Palencia. Non hai. Sí, hai, sí, sí, hai. que? Sí. Un O moi fácil. Nacho, Para mí. Nacho Lezcano. No. Perfecto. Perfecto. O sea, tú sabes o ben que viu o partido lezcano e aparte interpretou moi ben o partido acabado. Unha vez acabado dixo píldoras. Non xogamos. No llegamos al partido, no supimos entender lo que pasó en el partido, nos superaron en todo momento, justo el vencedor. O sea, vivo o partido, sacou as píldoras e dixo esto e isto. E todo era correcto. Sí. Antes do partido, no. Fíxose un tizón. No preparou. Non preparou o partido. Pereza. Deulle pereza. Semana Sí, Santa, dixo. tranquilidade. Os chicos teñen que descansar. En Palencia pinta que se vive bastante. A Semana Santa? Non sei. Más que aquí, seguramente. Sí, seguro. Supoño que sí, no Castilla. Dime Ai, non lle escribín ao meu colega palenciano. Voulle escribir. Que ayer que? Palentino. Eso. Cabrón. Es que risita. Voulle poñer. Además dixo sin querer, Oye, que? Ayer me acordé de ti. Pues la verdad que no, Simón. Acordaste de hoxe? Correcto. Rajadoiro para ti? Armus. Mladen Armus. Por qué? Por qué? No, porque teño manía. Non foi polo partido de onte en concreto. É que eu uso como tizona, fago rajadoiro sempre o partido. Sen prepararlo. Xa iba predefinido. O sea, iba a ser sí ou sí. Os dos partidos anteriores de Palencia tocounos bastantes huevos. Entonces, Onte un pouco menos. onte un pouco menos. Juan Pibaulet.
Non se Fíxome pode moita xa. gracia un periodista de esto que dice vamos a ceder a Bauleta a Palencia para darle emoción a este partido. Ojalá. Coa tibia rota. E Rubén Vieira dicindo, bueno, pues aquí estamos outra vez. Pois non sei, Para mí, leve. Levi. Non me quería meter neses fregados. Ah, no, ningún fregado. Patitas de pollo, físico extraño, Sí. talento negativo. Negativo, sí, menos 4 de valoración. Ah, no, non me refería a eso. O sea, tiñas a sensación de que si de repente a ti te estiran 30 centímetros, podías Podería, facer sí. exactamente o mesmo ou un pouco máis. O sea, eu vino moi pouco, pero non teño a sensación de que, bueno, desde logo de que sexa un pivot para poder xogar algún minuto en Palencia, e teño dúdas de si na Liga, O sea, este é o mellor sí que é para mandar a segunda FEB, ta. Moi frouxo, Andan frouxos por dentro un pouco, non? Parece Sí. que é onde un pouco... Porque Porque onde máis coxearon sempre. Vucetich... Vosete que ficharon de segundo. Mandaron a primeira para arriba, porque creo que estaba en Valladolid, se non me equivoco, en segunda FEB, vale. e ficharon no hai un mes e medio, 2, pola lesión, que se lesionou o seu. Non recordo. Sí, joder. E a quen tiñan? Ao final, é a sensación que teño que dependen moito de cando está Armas. A Chema González. No, No, hai ese outra sí lesión. Chema era quinto. Por el ben le vai. Porque aparte é cupo. Xa está dado de baixa porque non aparece aquí. Claro. A ver na foto. Teñen aquí un tipo que debe ser este, pero non sei quen é. Este de aquí. Quen? Este. Ah, sí, o que viña de Cartagena, xusto. Hugo Hugo Chucu. Chucu. Ese fixo non son fillo, Claro, creo que che decía que se lesionou, que tuvo, foi contra nós, precisamente. Sí. Sí, cando fomos a Palencia. non. Que se lesionou, que foi a Teño unha lesión memoria grave. terrorífica. Xusto na nosa canastra. Que foi cando houber aí un pouco de conflicto, porque estábamos cantando e fora unha lesión. No, Estás confundindo. Eso foi no playoff o ano pasado. Non foi neste partido. Sí. Sí. Estás mezclando cousas que flipas. Non ten nada que ver. Fomos tantas veces a Palencia que parece o día marmota. 4. Claro. Pois sí, Hugo Chucu. Entón agora depende moito de Armus e Claro, de Brankic. están xustiños. Están xustiños. Quero dicir, ao final tampouco eu creo que eles xogan moito por fora e tampouco quixeron meter moita pasta. É verdade que ficharon a Giron de Melilla, que eu creo que sí que lles pode dar un pouco máis, pero que por fora e trampean un pouco con Muñoz o 4 ou incluso algunha vez con Camba, pero Muñoz xogou bastante a 4. Moi discreto todo, non? bueno, eu creo que foi dos millores de Palencia. Muñoz xogou bastante ben. De feito, isto, sí. Bueno, Un más 4 en pista. Geron ten un máis menos 16, que é unha cousa un pouco rara. Isto estará ben. Sí, seguro. Como máis menos? É imposible que teña máis menos 16. Se só estiveron 3 arriba. Bueno, claro, igual se xogou Pero ao final. coincide xusto no momento en que Ah, os sí, minutos sí, donde recordan eles Cando más nos 9, fixeron o séntano, sabes, pode coincidir. Sí. O sea, como pensar que dos anxos ten un máis 37 complicado nun partido que ganas de 28, que ten que coincidirche que sae xusto nos momentos nos que les anota, que Sí. decir, No. non miente. Estadística non mente. No. Bueno, Nacho Lezcano igual va a top 3 rajadoiro de entrenadores deste ano, sí, a mí Estábamos que falando está todos complicado, pero... A roda de prensa tamén seca. O sea, correcta, pero seca. Voume perder a Tony Ten, non me apetece, tío. Porque non estou ese fin de semana. Buah, con Tony Ten molaba falar, Sí, con Tony Ten. Unha entrevista aí. Que saque os 4 móviles que ten. Bueno. Sempre o facía así en Fuenlabrada, agora non sei como fai. Simón. Dígame. No. No. Vale, perfecto. Preguntas. Strike 2, Sí, queda de nada Quédache esa unha. sección. Oxe, tedes que... Comprender. Oxe, sí. Vale. Vale. Veña, preguntitas rápidas e al pie. Correcto. Pregúntanos donde se fará a previa en Coruña para os obradoiristas. Non o sabemos. Non o sabemos Xa porque diremos. non controlo Coruña. Eu tampouco. O sea, Hai bares preto do Coliseo. Sí, eso sí, porque de unha de ir a algún concerto hai unha praza por ali cerca que Sí, ten varios xusto. sitios. Hai un que fai como esquina quedando para dereita e se vas andando desde... O sea, cruzas a ponte. Como se viñeras desde el Viña, imagínate. Aí collemos algún... Cojones el Viña. Joder. Simón, non controlo Coruña, o sea, Bueno. son de Santiago. Máis ou menos... O sea, eu espero que eles non saiban onde estaba el campo de aquí. Onde está o campo de aquí? Claro, central.
Ah, certo. Claro. Pues, Ti nin eres de Santiago nin de Coruña. é como se me dis... Sí, de Coruña, sí, que sabe onde está el Viña. Levo aquí 13, 14 anos. Non sei, o sea, Que é o Viña? Que é el Viña? El Viña é un barrio que está como, imagínate, desde a estación de tren hacia Coliseo. Ah, vale, ese Máis ou barrio. menos, Vale, sí, esa sí. zona. é como se me dis que alguén de Coruña sabe o que é Almáciga, se non viviu en Santiago ni de coña. Que Almacia? Harto. Capón. Harto. Bofetón así, mo- Oiches, harto. Harto me tienes. Bueno, intentaremos informarnos. Xa escoitamos xente que dixo de ir por esa zona, xente que dixo de ir a la Estrella. É verdad que nunca fun. No, a Estrella consumo. no, porque está no centro. E logo hai que A volver. Estrella está en 4 caminos. Se vas por la mañá. Que outro barrio Coruña. Ai, por que se tanto Coruña? Bueno, claro, igual se A se ver, vamos se a nunca, comer. escoita, se nunca foches, creo que probar unha caña da Estrella é un check. Que non me gusta a xente que vai facer checks. En xeral. No, pero está rica. Bueno, venga, va. Intentaremos por redes informar de cal vai ser o itinerario e todo isto. Venga, das pantallas. Pero que da Estrella ao Coliseo non hai hostia. Sí, sí, no. Bueno, venga, va. Hai que ir en coche. Bueno, Ou en bus. Sí, bueno, non se pode. Bueno, no, porque despois tens que volver a por podes ele. ir andando, No, pero... pero deixas o coche no Coliseum, Ah, bueno. vas en bus ata o centro, comes, tomas unhas birras e volves. A ver, nós cando fomos a Cadena Durante fomos en coche Ou pilles Uber, e ou taxi. aparcamos no parking do... Non foi Cadena Durante, foi a caravana. E antes de ir a caravana fomos a ver unhas cañas na Estrella e hai un parking aí xusto. E deixei, non sei, non recordo que fora absurdamente caro. Bueno, Absolutamente. e Coruña será todo caro. Por certo, Compostela é caro ahora, todo é caro. Sí, Pero- todo é caro. Pero máis caro Leima. Sí, Leima está carísimo. Está carísimo Leima. Por certo, Celta subiu últimamente tamén, por certo. sí, Celta subiu. está todo Increíble. Está todo polas nubes. Rajadoiro especial, que me Claro. olvidei desto. Para que? Para o tío ou tíos que foron coa bufanda do Leima onte a Cuidado, Había unha nena de 14 anos, de 12 anos, non sei, que a cambio do Depor. Bueno, eso dame un pouco igual. innecesario. Innecesario, pero que veñas O sea, ca quero ca dicir, bufanda vamos a ver, do... como- Sí, como- aquí sí. ves? Aquí ves? A difundir. A difundir o qué? Difusor. A ver, tío, non me jodas. O sea, eu entendo que tú podes ser de Leima, che coincide estar aquí, ou vives aquí, E queres dis, o partido. queres ver o partido. Vale, Cúndeme e pero todo non isto. vou coa bufanda do Obra, tío, a un partido do Leima. Está completamente fora de lugar. Comproche que vayas a un partido Eu fora non- de casa. eu non o faría. Podeche comprar incluso que, imagínate, nun COP obra, que vayas co bufando da Leima ahora quedando 5 xornadas e xogándose tanto. Non o faría. A mí me Pero pode parece comprar un pouco máis. Pero fora, moi fora de lugar, no non vai pabillón nada. do outro equipo, un pouco raro. O sea, un pouco me gusta a juerga. Que non che vai dicir nada a ninguén, pero é un pouco Bueno, innecesario. igual, alguén lle dixo algo. Bueno, pero Marcharon no terceiro cuarto. O sea, nin siquiera viron a ver o partido, porque se queres ver, ou sea, o partido non foi moi bonito de ver, eso é certo. no, Pero pero xa que pagas a entrada. A min gostame ese tipo de partidos, sí, ¿no? Nos De que ganas de 28. No, no, nos que defiendes con intensidade, te tiras Sí, por todas as putas bolas. Se eres do equipo que defendes, si se eres dos outros non che mola tanto. Sí. Pero bueno, Pensa que eles iban polos outros. No, igual no, igual son colegas, tío. Somos veciños. Ah, bueno. Seguro que viñan pola obra, pero claro. Animando co bufanda do Leima. É que non tiñan bufanda de obra, entón dixen, bueno, que temos en casa. Serían del Viña. Que bo barrio. Madre mía, De Poiches, del Monte Alto, neno. Está guai Monte Alto, Quiero un aquel Para en vivir Monte esta de Alto. puta madre. Sí. ¿Tú vivirías con tu ja en un aquel de Monte Alto? ¿No? Sí, sacamos a Chuquela a dar un voltio, nos vamos un calamar al Monte Alto. Y como te pongas tonto, te meto un fotón, oístes. Muy que ben, no? ese oístes. Oístes. Guau, C2 en Coruña, Sí, igual sí. Lingua materna, Coruño. Más o menos. Estou sorprendendo con tantos datos de Coruña ahora, Sí, a verdade é que a mí me está sorprendendo. Vamos a seguir falando de Coruña. A ver, tive unha moza Moito de Coruña estamos- de 10 anos, quero dicir, algo teña que... Dirías cortar. Cortouse, sí, no seu momento. Había cláusula. Había cláusula. O fue corte Sí, por mal rendimiento. Foi como os clausulazos do comunio. Ah, comprou outro xogador. Non, comprei eu... Rescisión do contrato. Por mal rendimento teu. Non sei de quen foi, pero... Mal rendemento en xeral. sí. Pouca sinergia. No, As sinergias, Cando digo que hai que seguir falando de Coruña, hai que seguir falando de Palencia. E de un ex-xogador de Leima, precisamente. Don Goran Kuskic. Uf, Que la cabra, 5 minutos en pista en toda a tempada
Pero moito xogo en pero Twitter. 5 minutos en Twitter épicos. A ver, xa na pretemporada... Sí. Non che contestou o Twitter. No. Molaba. Eu Me creo gusta que ou algo lle así. dá pánico, porque Sí. é moi cachondo, pero dice, esto se me pode ir de las manos. Te que buxeras, non me acordo. Leovos. O 19 de marzo, Magna Bruix, un mítico tuiteiro de Palencia, moi gracioso, a verdad, puxo un tuit que pon Feliz Día del Padre e unha foto de Armus como se medira 4,20 metros con Galán e Quintela cada un a un lado, por o Cristo que tiveron o ano pasado en Palencia, moi pequeniños, agarrados dos brazos, como se fora Feliz Día del Padre. Acaba o partido e mándalle Huskic ás 10:30 Non me acordaba deso. ás 10:30 da noite. Te he arreglado esto, felices fiestas. E unha foto, o sea, un vídeo de Armus nun columpiado por Quintela e Galán dándolle de comer na boca unha gominola. Super ben feito, por cierto. Super bien, manexa moito de Putasías, día. Sí, cuidado. Hai que decir que hai que ser un desquiciado para guardar ese tweet e os meses despois Tú sabes que eu sempre penso quen son a xente que cando pon un tweet pon elementos guardados? 2. Huskic. Esa xente, sí. Puto amo. Entón eu puxenlle, Goran, creo que vamos a tener que entrevistarte. Cabra. Moito me gusta, moita difusión, bat. De momento. Está que preguntando, contestou o Magna Bruce. así me gusta un tío con sentido del humor. Vale, Bien, correcto. bien, Moi correcto. correcto. É o que todo. esperábamos. De feito, ninguén se puxo... Que por certo, co das entradas puxeran un tuitazo onde, tamén acordaste? Magna Bruce, dis. Non sei se fora Sí, ele. creo que sí. Espera que o conto rápido. Estou aquí xa. Puxo xe de feito. A verdade que moi bons tweets, dos mellores Tuiteros. dos mellores tuiteros de Primeira FEP. Aquí o teño. Acabo o partido e pon: "Enhorabuena aos seguidores do Obradoiro, pasasteis por encima hoy, sabíais que iba a pasar esto, por eso nos sacasteis apenas entradas para non hacernos sufrir. Gracias." Moi bo tweet. O bichedes no Barángel, sufrindo igualmente. Moi probablemente. Bueno, pero sufre moi ben, porque creo que aquí non vin o tweet e a verdad que pasei, porque houve algo creo que un pouco innecesario, que alguén puxo bueno, vinisteis a la ciudad a la que os gustaría vivir, comer lo que queréis comer, que non venga nada. non venga nada, pero responde un sí, será así, pero aquí los cubatas son más baratos, empate a 1. Buen tweet tamén. Na, aplausos, señores, aplausos. Ese tío estaba triste no Barángel, pero diciendo, pero a mí non me joden esta pasta. Eu estou pagando cubatas a 6 pavos e ti a 8. E hai pouco a 5. É certo. Claro. Boa época. E a última, que nos dixeron, David xa o ten pensado, pero din, tedes que prometer algo se ascendemos. Tú xa o tes pensado. Ainda non o dixeches. Estou dando, o sea, estou maquineando. Estás perfilando exactamente como. Sí. O sea, tes unha idea xeral, pero Sí. ahora vas a precisarla máis, non? Gustaríame, sí. A ver, eu Non se pode decir. vou dicir unha cousa. E isto non o vamos facer, porque económicamente non podemos asumir isto. Pero si hai un crowdfunding e a xente se divirte o suficiente con isto, recordamos o episodio de verán que gravamos hai 2 anos con todas as cervexas aí sobre os festivais e tal. Eu estaría disposto, obviamente, para encher esa piscina de cerveza too much, pero gravar o episodio do ascenso con esa piscina chea de cervexa e ou ben beber de aí ou ben tirárnosla encima. Ou seja, meter cervexa aí dentro. Claro, pero non en Non en vidrio. Ese non, Tal, bueno, flop. un baño en cervexa. Un baño en cervexa. Non porque che jode desaproveitar a cervexa. Sí. Pero mira, facemos unha cousa. Nos bañámonos en cervexa e tú colles unha pajita destas gigantes e empezas... Con juguito de David Carlos, non? Sí, xusto. Non sei se me convence de todo. Bueno, vamos a ir, venga, vamos a ir pensando Escoita, cousas. se o facemos con litronas de Skol, tampouco vai ser tan caro, É certo. Tamén tens razón. Estabas pensando na cervexa que bebo, pero Litronas de San Miguel, desas terroríficas que se Steinburg. culo. Se miramos en Google, seguro que se compras botellas de 2,5 34 litros, vale menos. ¿no? Sabes onde? No Alcampo. Son máis igual en baratas. el Viña. En el viño. A última vez que foi unha fondiña, vale, bueno, veño. Bueno, vamos a ir perfilando. Me Si se nos ocurre, apuñalaron. si se nos ocurre algo máis, bien. Ou se dedes algunha idea, nos estamos encantados de escoitala. Tamén, eu podo dar unha volta, pero que non me gusta, Epi non permite pensar. No. Mas, Coruña. Agora sí, Coruña. Leima. Leimita. Leimita versus Chicha. Chicha, Vos de que sodes máis? De vaca ou de porco? A ver, eu realmente son máis de vaca.
Son máis de porco. É que depende. O sea, Churrasco- para churrasco forno non como. Churrasco de porco. Churrasco mixto ou churrasco de ternera? No, de porco. Eu sempre fui un de porco, total, ahora son mixto. Sí. Porque ahora no curro, cando pido, solo fan de ternera. Estou collendo de gusto. Pero un pouco por repetición. É un sesgo, chamase sesgo de exposición. Cuanto máis ves algo, cando ves se repite algo na tua vida, máis tende a gustarche, como pasa cas cancións, ca xente. Cobradoiro. Pero se che dan unha última comida e dis, isto vai ser a última vez que podo comer Coa churrasco, xente- É que igual un vacabella. Escoita. Churrasco de É que eso bacabella. vou, de día a día, de diario, pareceme máis asequible, aparte que máis barato, ainda que sube bastante xa tamén. Pero o porco. E o porco ten partes super ricas, super baratas. A chuleta de agulla de porco Eso é espectacular. é baratísimo, é un manjar, tío. A mí me parece increíblemente rico O esa forno, carne. cando faz o forno. Aparte ten moita grasa, é super jugoso. Pero Uf, eso, para diario é máis versátil o porco. Pero Como para fan de un agora. día de chuletón e de Hombre, sí, chuletón. sí, Hombre, eso sí. sí. Eu estaba falando só do churrasco, neste caso. Sí, churrasco podo entendelo. Mentras non sexa o forno, o que era queiráis. só churrasco, entón churrasco porco. Ah, claro, sí, no, no. É un mixto, eu agora pediría, Eu non. Eu, o churrasco de porco. Despois, Porco, evidentemente... Ahora, ese de- fora, para facer na casa collería tiras de porco, obviamente. De castañas, tío, de alimentado con castañas. Está boísimo, espectacular. Ese está boísimo. Igual hai que alimentarse máis de castaña. Hai que facer un churrasco. Sí. Buah, Hai que facer máis o tonto. buah, xa está o Oiches. plan. Hai que facer o tonto, que non o facemos casi Xa nunca. sei o que vamos facer. Se está. ascendemos. Sí. Xa está. Medo me dá. Pero hai que facer unha inversión. O sea, crowdfunding. No, pero... Vale. Bueno. Bueno. Hai que facer en setembro, outubro, noviembre, máis ben, ir a collerlle a Portafanxeira as castañas ao señor e de dar un paseo por zona bella a Ah, comendas. eu fago de vez en cando. Sí, pero nunca facemos xuntos. Vale, pois antes dun partido dobre, Vale, para ir parece gasear a todos os que están aí al lado, porque os castañas teñen unha cousa que, Sí, dan que es pelos. así. Dan gas. Dangas. Bueno, pois rapaces, vémonos en Leima esta semana e... Non sei por que seguimos facendo isto, pero... Porque vai ben. Vai, sí, mal non vai. Xa non sei, Encantaríame que, non sei solo, nin... que lle chegase isto a Epi solo, sabes? En plan, estos tres subnormales. Imaginaste que este a nosa cara así posta no vestiario e que todos saian así de vestiario. Ojalá que a próxima vez que nos vexamos sigamos dependendo de nos mesmos para estender. Por favor. Beijiños. Pasa de boa semana, Ata a semana que ven. soñade bonito. E vémonos en Coruña. E vámonos na Cruña. Na Cruña. Neno. En Leima. No barrio de Leima. Beixiños.